pois aquí estamos presentando esta obra que incide no traballo en valores. Sería unha obra titulada As mulleres da miña vida, porque está adicada a todas as mulleres que nos acompañan no día a día e está pensada para que sexa un traballo dende os maiores do cole, que de sexto de primaria, en colaboración cos pequenos de 3 anos. A obra incide na importancia visual de ir traballando as diferentes palabras que fomos pensando en asamblea a raíz un pouco do Día da Muller en relación á igualdade, á importancia do empoderamento da muller. Sí que é certo que a importancia deste tipo de accións fan que o alumnado creza xa tendo algún tipo de referente no eido. Na realidade, nós crecemos con todo tipo de micromachismos que nos acompañaban dende os medios de comunicación ata, por que non, moitos libros, etcétera, etcétera. O importante é que estas novas xeracións xa vayan vendo que este tipo de micromachismos sexan algo raro para eles, non algo habitual como igual nas xeracións dos 90 ou 80, e ir sementando neles unha idea positiva cara á importancia da igualdade entre o home e a muller e o empoderamento da dela. Cada un dos nenos truxo un zapato, unha prenda de calzado que fose de algunha muller importante das súas vidas. Entón, gustoume moito porque é importante que uns truxeron das súas aboas, outros das súas mamás, outros das súas irmás, e isto foi unha diversidade que nos ofreceu unha idea moi ampla da importancia das mulleres que nos rodean día a día. Cada un deles truxo unha notiña na cal explicaban de quen era o zapato e por que esa muller é importante na súa vida, e permitiunos abordar que cada un expresase como vive esa muller no seu contexto ou na súa contorna e porque é importante tamén para eles un pouquiño, non? Ademais diso, os alumnos de sexto de primaria facilitouselle unhas imaxes coas que se deu liberdade creativa absoluta para que creasen unha serie de slogans e unha serie de creacións artísticas que acompañan a esta escaleira. Os bordes foron pintados con acuarela en 3 técnicas feitas con cepillo de raspar os zapatos, esponxa e pincel clásico. O que nos ofreceu tamén foi unha colaboración total respecto a todo o meu alumnado, porque uns axudaronme coas letras a escribir cada unha desas palabras, outros me axudaron a pintar, outros axudaron a repasar esas palabras que se escribiron con lápiz e ao final, ou a picar cada un dos mensaxes, e ao final a importancia é unificar a idea de reforzar o papel da muller coa importancia tamén de axudar o desenrolo das nosas capacidades. Estou moi contento coas familias, xa que todas aportaron sen ninguna pregunta un zapato, e a verdade é que a colaboración foi moi importante, non só a nivel de centro, co resto de aulas e titores de sexto de primaria, senón ademais, cos meus compañeros que tamén me axudaron a montalo e a trasladalo, senón ademais tamén coas familias que a verdade é que puxeron o seu graniño de area traballando con todo o que lle mandei para casa e aportando todos os materiais.